Antigamente había moitísimo máis talento, había moito xogador de fora, moitísimo brasileño. Que pasa? Que non me gusta movelo todo a económico, pero que tamén axuda. Antes o fútbol sala, falando de económicamente estaba moito mellor que agora. Entonces ti podías traer unha persona top, como era Alemão no seu momento, e pagarlle un salario moi grande ao mes. Agora o que é moi top non che vai vir a España, porque os salarios son moito máis baixos. E iso xuntamos a que é un fútbol sala moi distinto. Eu levo, creo que ahora son 17 temporadas en primeira división. E cando eu empecé na época de Alema, o Rafael, Leita, o Eka, e eu iba aos adestramentos, recén subido dun xuvenil, eu flipaba. Eu dicía, pero é que eu considero máis ou menos decente na división de honor de xuvenís, e fago o meu un para un, o meu regate, pero daste conta que subes ao primeiro equipo e diste é que eu non podo facer regates porque están a anos luz de mí, son todos mellores que a min en todo, que faz? Posta a defender, intenta sumar porque ti queres chegar ao primeiro equipo, pero con eles non podes competir porque é un talento descomunal, nunca visto.